Vimos de escoitar as reivindicacións da Comisión de Centros de Atención Primaria da provincia de Ourense, porque o sector de enfermería está a sufrir unha problemática moi grave que tamén afecta aos cidadáns de toda a provincia, en especial os PACs de Verín, de Celanova e de Ribadavia, porque a ratio nestes PACs non se está a cumplir. A única provincia en que non se cumplen os ratios médico-enfermeira é precisamente nestes centros de saúde que non cumplen esa ratio. Por eso, hoxe, en Ourense, precisamos de 20 enfermeiras máis. Ademais, sufren discriminacións as enfermeiras dos PACs respecto a outras enfermeiras que traballan nos centros de saúde. Por exemplo, se realizan xornadas complementarias, se lle abona de forma distinta ás enfermeiras dos centros de saúde que realizan estas mesmas condicións. Por elo, levaremos unhas iniciativas ao Parlamento de Galicia que se debatirán o próximo 21 de novembro para preguntarle ao Goberno galego se vai a solucionar este déficit de enfermeiras na provincia de Ourense. Nos PACs de Ribadavia, de Verín e de Celanova, que solucións ao respecto vai a establecer o Sergas si pensa rematar con esta nova discriminación á provincia de Ourense.